O Salón de Plenos acollía onte pola noite a sesión ordinaria correspondente ao mes de xullo, a última antes do parón de verán. Como ven sendo habitual, desenvolveuse nun salón de plenos pechado ao público a consecuencia da COVID, en a que os edís mantiveron as medidas de seguridade e hixiene requiridas. Durante a sesión procedeuse ademais á toma de posesión da nova concelleira do Partido Popular, Paula García Alcalde, que sustitúe a Benigno Miguel González Bermúdez. Xuro e prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira, con lealtad ao Rei e gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. A orde do día incluíu apenas 6 puntos. Un dos máis significativos foi a modificación do Regulamento Municipal de Animais Domésticos e Salvaxes en Catividade. Resultou aprobado inicialmente con 5 votos a favor do Partido Socialista e un de Iniciativa Cidadá de Boiro. Con esta modificación que se pretende dar resposta ás peticións dos veciños que en número considerable veñen expoñendo ao longo dos últimos anos a necesidade de poder contar cunha praia e poder levar as súas mascotas en período estival, cumprindo, claro está, cunha serie de condicionantes. Boiro apoia este punto porque, desde logo, hai algunha xente bastante despistada cos cans. O resto de grupos, Partido Popular, Ciudadanos, Bloque Nacionalista Galego e Boiro Novo, abstivéronse. Desde logo, eu estou a favor de que haxa un espazo para dedicar ás mascotas, unha praia, en este caso, pero entendo que é convinte esperar, por unha cuestión democrática, esperar a que, se hai alegacións que de algún xeito teñen consistencia, pois sexan estudiadas e debatidas. Nos parece que a proposta que traen ustedes é insuficiente, nos gustaríanos ir moito máis alá nas propostas porque ustedes limitan na modificación desta ordenanza unha praia en concreto e eu creo que habería que consensuar outra que fora tamén máis céntrica e que dera moito máis servicio á xente do casco urbano. A partir de agora e durante un mes, ábrese o prazo de alegacións para os grupos políticos e tamén para a veciñanza. Os edís tamén aprobaron por unanimidade 2 mocións, unha delas presentada polo Grupo Municipal de Ciudadanos en relación á fenda dixital e outra, dice Boiro, relativa á instalación de placas solares nos edificios públicos.